Río Natura Monbus na pelexa por disputar a Copa. Sexta victoria do conxunto de Moncho Fernández. Manuel Sánchez, comentarista da Televisión de Galicia, moi bos días. Hola, bo día. Aí nada, seis triunfos con nove caras novas en 11 partidos e en posición de Copa, ¿eh? Como está este Río Natura Monbus? Situación envidiable para poder estar na Copa, é unha situación que nadie, vamos, que todo o mundo desea de estar o que ría, non, para o seu equipo. Foi un partido intenso, emocionante, taquicárdico. Aí viamos o miudiño en acción, Maxi Clíbar, anotando para Río Natura Monbus. Comezou moi ben o conxunto santiagués, con Rafa Luz atinado na dirección, con moita actividade defensiva, un bo nivel de Triguero e un excelente nivel de Pavel Púmprala, que nos primeiros minutos foi como un auténtico furacán. 8 puntos para Púmprala. Pero pouco a pouco foi reaccionando o conxunto visitante. E faría desde a liña de 6-75. Das 7 primeiras canastras de Estudiantes, 6 serían triples. E en especial destacar o traballo aí de Rabaseda, que anotou 3 no primeiro cuarto, e de Javi Salgado. Estiveron sensacionais. Aí está o lanzamento e a canastra de Rabaseda, que marcharía o descanso con 14 puntos no seu haber. Río Natura Monbus nos últimos minutos do primeiro cuarto con problemas, remontou Estudiantes e púxose por diante no marcador. No segundo cuarto anotaba Alberto Corbacho. Siesto de tranquilidade de Vidorreta. E observa, Manel, o que fai Javi Salgado. Colla a bola e no último segundo da posesión saca iso. Impresionante. Cando entran, está visto que entran todas. Aí está. Con Pepe Pozas diante, que non agarda iso, por suposto, e a canastra de Javi Salgado. Como dicía, vantaxe no primeiro parcial para Estudiantes. No segundo, seguía con problemas Río Natura Monbus e Estudiantes, que se encontraba cómodo. Canastra no contragolpe de Rabaseda. Pouco a pouco as cousas irían mellorando. Nese sentido, a actuación de Pozas, sensacional, axudou moito. E tamén Giannopoulos, que se deixou notar neste segundo cuarto. Nova tripla de Rabaseda. Como dicía, 14 puntos no intermedio. Preocupación de Moncho Fernández. Wacinski metendo dentro para Dani Miller. Xogou 8 minutos, deixou ese bom movimento e marchouse o banco, felicitado polo seu adestrador. Vai mellorando. Pepe Pozas, canastón de Pozas diante de Slokar. Para min, o mellor onte de Río Natura Monbus. Estivo sensacional, tanto atrás como adiante. E aí está de novo Salgado, facendo das súas. O intermedio chega, vamos, con 33-33. Pouco punto, moita defensa, partido moi igualado. Esa foi tamén a tónica do terceiro parcial. Canastra de Corbacho, 5 puntos neste terceiro cuarto para Alberto Corbacho. Seguía por diante Estudiantes. Javi Salgado e a canastra de Simpson. Cada canastra custaba un mundo. O partido parecía abocado a un final absolutamente de infarto. Salgado circulando por fora, el lanzamento de Van Laque. Anotaba Van Laque, seguía por diante Estudiantes. E aí estaba Moncho, 51-52. Íamos camiño dos 10 últimos minutos. En eses 10 últimos minutos, como comezaron? Pois con Estudiantes que se marchaba. Parcial de 5-0. 2-1 aí de Slokar. Moita preocupación no Sar. Pero todo foi cambiando. En os 6 últimos minutos a reacción obradoirista. Parcial de 6-0. Moi bo traballo atrás. Aí vemos o tapón de Nankivill en o contragolpe culminando o propio Nankivill. A 2-0-7, esta acción de Nankivill poñía en 1 a distancia. 58-59. Foi a única canastra de Nankivill en todo o partido, pero en que momento? E que xogada? Unha baixo Río Natura Monbus. 58-59, 2-0-7, tempo morto. E todo por decidir. Final apertado, deses que lle gustan, a Javi Salgado, a Nacho Martín. E que sucedeu aí? Pois que estivo imperial no rebote Clíbar. Colleu 6 rebotes nos últimos minutos. En un deses, nun ofensivo, Corbacho. A falta de 50 segundos poñía por diante a Río Natura Monbus. Posesión con 18 por descontar para Estudiantes. Cambio, queda Clíbar con Salgado. Ataca Salgado, marcha de Clíbar e falla. Sáense ya esa pelota. E así se asina a sexta victoria da temporada para Río Natura Monbus. Quedaban dúas faltas por facer. Só tiña dúas faltas de equipo nese momento cometida Río Natura Monbus. Preferido en defender e desta volta a cousa saíulles ben. Festexou Sar a sexta victoria da temporada. Victoria, desde logo, moi, moi sufrida. Quedaba ainda unha décima. Foi momento de festa na bancada. Tempo morto. E do que se trataba era de poñer o balón en xogo
e deixar que correse esa última décima. Aí foi, balón para Yiannopoulos, e final. Neste momento, Río Natura Bombús está na Copa. Na sala de prensa, Moncho explicábanos por que decidiu defender con 18 segundos por descontar e non facer falta na última posesión de Estudiantes. Sí, te asomarse de que les pidan tempo morto e organizan unha xogada de saque de banda, por exemplo. E desta forma, todo queda reducido a un contra un de Salgado contra Maxi. Da outra forma, queda un tempo morto e un saque de banda. Podemos estar discutindo moito de isto, non? Pero agora vou a ser ventaxista. Fallaron, ganamos. Entón, nesta volta teño a razón. Máis cousas no Sar, imaxes curiosas. Por exemplo, o corpo técnico, Moncho dos seus axudantes, onte asinaron a victoria 50 en ACB con obra de oiro. E miren como foi de sufrida no último ataque. Observen a Moncho e a Víctor, o seu axudante, dicindolle a Clíbar como tiña que defender, que se pegase, que non o flotase. Estaba agardando por un lanzamento de 3 de Javi Salgado. Obsérveno, miren, miren, aí de pé. Outro axudante, bueno, Gonzalo, asiondeado, que prácticamente non quería nin mirar. Victoria 50, 45% de victorias como adestradores de Río Natura Bombús deste corpo técnico. Sensacional. A televisión polaca estivo tamén onte no Sar, seguindo a Wacinski. Marcharon entusiasmados co ambiente, pero un tanto disgustados cos poucos minutos de Clíbar. Volveron os bombos á zona norte. O Sar soou como sempre. E faltando 2 minutos, que tempo morto sensacional. Todo o pabellón volcado, berros de obradoiro, obradoiro. Pero claro, un deixase arrastrar polo ambiente, polo fervor, e fai cousas como esta. Hai que ter cuidado, porque sempre pode por haber por aí algunha cámara da Televisión de Galicia e logo hai que dar moitas explicacións á familia. E outro que vía e non o cría era Francisco Roca, presidente executivo da ACB, estivo onte no Sar, e como gozou, seguramente pensaría o que lle tocará na Copa o ano que ven.